Hola Teresa, como vas, muller? Ola, señor Jesús, pois eu moi ben, pois eu entereime por o meu veciño Abelenda, que é noso amigo, e entereime que puden recuperar un diñeiro que deixáranos alá en Suiza, que nós non sabíamos que lá estaba. Entonces, quero lle dar as gracias, moitas gracias por axudar a todos a recuperar ese diñeiro. Pois mira, non tens que me dar as gracias porque era diñeiro teu que te pertenecía. Eu sempre procurei que houbera justicia neste mundo, pelo menos que eu pudera influir. Entonces, estou moi contento que recuperaras esse dinheiro, porque era teu, merecéchelo, porque foches emigrante, que foches alá, e que tuveches que ganá-lo co teu sudor e co teu traballo. Pero eu estou moi contento que o fixeras, pero quero que sepas que se eu chego a ser senador, porque sabes que sou un candidato para senador polo BNG na provincia da Coruña, quero-te dicir que se eu chegara a ser senador, a minha acción política vai estar basada sempre nesse tipo de cousas. De defender a xente, luchar contra as injusticias, e que, ao menos, neste mundo, haxa un mundo mellor para todos. Eu dou-lhe as gracias porque eu sei que moitos outros tamén recuperaron ese diñeiro. Confiamos en usted para que poda solucionar outros moitos problemas que nos ocasionaron as Pois moitas gracias, Ala. Gracias a usted.